Imos ver o xeito de que lle saquedes máis partido o voso fular tecido, vale? Sempre, xa sabedes, o fular tecido sempre decimos ser o máis versátil de todos os fulares, podedelo levar adiante, a espalda ou en bandolera. Así que imos ver un nudo que vos permite levar o fular en bandolera. Colocamos o centro do fular no noso pescozo e traemos un dos cantos por debaixo do brazo onde imos querer levar o noso bebé. Asegurámonos de que a tea estea do dereito, pasámola por riba do canto contrario e este canto pasámolo á espalda. Asegurámonos, como vos digo, de que a tea estea ben repartida, imos lle dar máis ou menos o largo ata o oso máis alto da nosa cadeira, ata a cresta da cadeira. E imos levar este bucle un pouquiño máis alto, porque despois a hora de axustar vais a nos vir cara adiante. Unha vez aquí, collemos o bebé. Pasamos o bebé entre a banda e o noso corpo, deixando que repouse sobre a banda antes de estendela. Tede moi claro cal é o lado máis alto, que é o que imos estender sobre o seu corpo. Asegurámonos de que a banda lle chegue ben dende un xeonllo ata o outro xeonllo. E dende aquí, collemos o canto superior e estendemos. Mais ou menos por un dediño, 2 dediños por riba da súa orella para que, se queda dormido, poidamos subirlle o canto. Unha vez aquí, imos coller esta traseira e traémola cara adiante. E comezamos o axuste. Lembrade, é importante, ademais de que a cadeira do bebé estea basculada, a súa pelvis estea basculada, recoller o sobrante de tea entre o voso corpo e o corpo do bebé para facer un bo asento. Xa vedes que en canto recollemos ese sobrante, a súa cadeira, a súa pelvis bascula. Se é necesario, volvede sobre as rodillas para asegurarvos de que a tea queda sobre as súas rodillas. Comezamos axustando pola parte baixa, que neste caso se corresponde coa parte azul. Vedes que a parte azul é a que axusta as pernas do bebé, así que comezamos o axuste por aí. Este extremo coloco sobre as miñas pernas. Desta forma asegúrome de que se mantén unha certa tensión. E buscamos o canto azul, que é o da parte baixa, e imos axustando e subindo axustando, vedes, e subindo por toda a banda. Cada máis ou menos 5 centímetros pellizcamos e tiramos ata asegurarnos de que temos o axuste que precisamos.
de atea, se fose necesario, sobre o vosso ombro para que non se vos clave no pescozo.